O delegado territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, participou esta mañá nunha xornada de traballo do Distrito Forestal de Noia, que engloba as comarcas do Barbance e Muros Noia, no que participaron axentes forestais e técnicos que cubren esta zona. No encontro analizáronse as novidades introducidas nas leis de montes e na de prevención de incendios e os requerimentos que se teñen que aplicar coas mesmas. As modificacións principais teñen que ver con cuestións como as distancias do arborado, as plantacións de eucaliptos ou a xestión dos montes veciñais queimados. Durante a xuntanza, Rodeiro informou tamén da resolución do convenio da Consellería de Medio Rural cos concellos de cara á súa participación na prevención e na defensa contra os lumes forestais, que estará cofinanciado parcialmente co Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural, o FEADER. Segundo el, nestas dúas comarcas crearánse un total de 13 brigadas municipais e dotarase de 7 novas motobombas. Preparando esa campaña e, sobre todo, tamén traballando con todos os axentes que están desplegados no territorio, en donde buscamos a máxima colaboración tamén con todos os concellos do territorio, con todas aquelas persoas que poden colaborar e tamén os voluntarios que poden colaborar, e sobre todo como apagalumes, que poden colaborar sobre todo como cortafogos, que poden colaborar nas campañas de incendios, e destacar sobre todo que no Distrito de Barbanza se van a poñer en marcha, además de todo o dispositivo do Pladiga que pon en marcha a Xunta de Galicia, en colaboración cos concellos, se van a poñer en marcha 13 cuadrillas municipais, 50 brigadistas que van a estar contratados polos concellos a disposición deste dispositivo, e un total de 7 motobombas conveniadas tamén cos concellos. Segundo explicou o propio delegado, o traballo deste persoal das brigadas municipais será complementado cooperativo pola propia Xunta, a través do Pladiga.